moito tempo nun lugar chamado Compostela. As xentes daquel lugar vivían felices, os nenos medraban libres, brincando polos montes que rodeaban a vila de Compostela. Había un grupo de nenos e nenas que pasaban o seu tempo correndo polos montes. Nada lle gustaba máis que trotar, sentir os seus corpos voar. Eles non querían nin ir pescar ao río, nin pillar grilos, nin nada, nin xogar a pelota. Eles o único que querían era correr e correr. Retábanse todos os días a longas e duras carreiras, e cada vez corrían máis rápido e máis veloces. Estes nenos chamábanse a sí mesmos a Alianza do Sar. Sonamos, non? Do que, do? Do Sar. Hombre. Algúns maiores dicíanlle que o de correr era unha parvada, que dedicaran o seu tempo a cousas máis proveitosas. Pero eles non escoitaban, porque iso era o que realmente os facía felices. Vivíase ben naquela aldea, o tempo pasaba a modiño, e era moi raro que algún forasteiro chegase a aquel lugar tan remoto, e se o facía era de paso. Pero, unha chuviosa tarde de novembro, todo mudou. A aldea foi invadida por un grupo de guerreiros do mal, chegados dunhas terras lonxanas. Aqueles loitadores eran ruíns e feroces, e tomaron posesión das propiedades, prenderon as mulleres e os homes, e arrasaron todo. Axiña comenzaron a escasear os alimentos, a xente enfermaba, e o frío do inverno acomodárase no corazón dos composteláns. Cada día, os amigos corredores saían ás escondidas ao monte e conseguían cazar algún conexo ou algún paxaro que traían as escondidas e era empregado para ir alimentando os máis débiles. A situación era complicada. Sabíase que ningún pobo fora capaz de derrotar a aqueles terribles invasores. Por onde pasaban destruíano e cando tiñan todo arrasado, marchaban a invadir outro pobo, deixando tras de sí a peor das maldicións. Tan só o clan dos dragóns era quen de vencelos, e vivían nas montañas do norte, moi, moi lonxe de Compostela, e con todos os homes presos era totalmente imposible chegar hasta eles na procura da axuda. Na aldea había 3 druidas, chamábanse Luís, Diego e Simón. Estes decatáronse de que os nenos corredores podían sair e entrar na vila con certa facilidade sin ser sorprendidos polos bárbaros. Ocorreuselle a idea de enviar a estes nenos ás montañas do norte. Os máis vellos do lugar pareceulles unha tolería. Ningún neno sería capaz de chegar tan lonxe, nin siquiera un adulto sin ter un cabalo ou un dragón ao que montar. Pero os druidas non atenderon os consellos dos anciáns e puxeron en marcha o seu plan. Convocaron os compoñentes da Alianza do Sar ás escondidas, adestráronos, ensinaronlle técnicas de carreira, a recuperarse do cansancio, a escoller os mellores alimentos, os que lle darían máis enerxía, a curar feridas e a sacar forza dos soños para chegar á meta. Aos poucos días o aplicado grupo estaba listo para sair a cumprir a misión. Os 3 druidas crearon unha camiseta máxica. Valéndose dos seus coñecementos e da axuda das abellas reinas dos enxames do monte. Estas regaláronlle unha cera con poderes milagrosos. Todas as vestimentas eran iguais, así resultaríalle doado recoñecerse. Todas as camisetas eran amarelas con franxas negras. As 3 bandas frontais da camiseta tiñan poderes máxicos, aos que poderían recurrir en caso de extrema necesidade. A primeira das franxas tiña o don da ilusión. Se en algún momento se sentían derrotados, con fregar esta franxa recordarían o fin da misión. É importante que sería para moita xente que alcanzaran o seu obxectivo. A segunda das listas tiña o poder da forza. Cando sentisen dor nas pernas, frío nos brazos ou calambres nas costas, se fregaban a línea negra, esta regalaríalles a enerxía para continuar. E a terceira das listas, esta, era a que tiña o poder máis forte de todos, o poder
do compañerismo. Sempre que un compañeiro precisase axuda, tan só tería que unirse e pregar forte ao mesmo tempo. Así activaría o forte poder. O poder capaz de derribar calquer muro, atravesar calquer estorbo ou derrotar a calquer rival. Ataviados coas súas camisetas de abellas, ben cedo, a alianza despediuse das súas familias, os druidas apuraron os últimos consellos e, como se fosen galgos, abandonaron Compostela na procura da axuda. Difícil era a obriga encomendada. Terían que correr unha longa distancia no menor tempo posible, casi sen descansar e comendo pouco. Contaban na alianza con un membro moi especial, un moniño que facía anos aparecera moribundo nas rúas de Compostela. Probablemente fose compañeiro de algún dos poucos visitantes que pasaba por ali moi de cando en vez. Os rapaces coidárono hasta que se recuperou de todo e puxéronlle de nome Coco. Coco non elixiu dono, aínda que todos o querían. El quixo ser a mascota de todos. Nunca sabías a quen acompañaría. El decidía o seu antollo. Así que ben podía sair do peto dun neno, da manga de outro, ou botar unha plácida cesta no vasto pelo de calquera das nenas. Nada máis abandonar os confortables bosques que rodeaban Compostela, terían que cruzar un río moi ancho e caudaloso. Estaba habitado por voraces animais. Pouco se sabía destes temidos bichos, tan só que de noite asomaban os seus lustrosos ollos vermellos fora da auga. Rápidos e silenciosos, atrapaban as súas presas dun bocado e desaparecían debaixo da auga, deixando tras de sí un rastro de burbullas. Non lle resultou difícil atravesar o río. Os componentes da alianza tiñan as mans e os brazos tan entrenados como as súas pernas. Teceron unha longa e sólida corda cos xuncos que medraban na beira do río. O mellor dos seus tiradores lanzou a corda atada a unha frecha e espetouna nunha árbore que medraba ao outro lado do río. Primeiro pasou o membro máis fraco, que atou ben a corda, e un a un foron pasando todos, agarrándose únicamente ca forza das súas mans. Algúns custoulle, pero chegaron todos. Deixaron tras de sí o río e foronse adentrando na fraga das pelexas. Ninguén sabía por que se chamaba así, pero os tratadores axiña o iban descubrir. A noite tinguiuno todo de negro. Resultaba moi difícil avanzar, e co fin de evitar feridos, decidiron descansar no primeiro claro que atoparon. Prenderon un lume, comeron algo e todos se enroscaron o máis preto do lume posible para dormir un bo sono, aínda lles quedaba moita carreira. Por todos os lados, unhas floriñas pequeniñas ían abrindo a según avanzaba a noite. Eran dun intenso cor vermello brillante. Todos estaban maravillados con a altura daquela carrerábanse que uns golpes todo valía. Patadas, dentadas, tiróns de pelos. Somente unha nena da expedición non formaba parte daquela terrible rifa. Decatouse de que tiña que poñer fin àquela pelexa. Aquelo tiña pinta de que ia rematar moi mal. Intentaba por todos os medios que os seus compañeiros parasen, pero non o conseguía. O único que conseguía era que lle reasen fortes golpes. Pensou no mal que se sentira a noite anterior cando todos falaban do doce perfume das flores vermellas, que ela non podía olir. Nacera sen ese privilexio. Pasa por aquí. Era o perfume o que provocaba aquela terrible pelexa. Probou a tapar a nariz dos seus compañeiros estirando a poderosa camiseta e tapándolle con ela a nariz e a boca. O efecto do perfume cesaba casi de inmediato. En nada todos tiñan a cara tapada e deixaran de pelexar. Como foguetes, levantaron o precario campamento e saliron dali pitando. Deixaron tras de sí a fraga das pelexas e agora trotaban por unha inmensa estepa de erva, que en ocasións lle permitía correr velozmente, pero que a cachos convertíase nunha espesa masa que se enredaba nos bocellos e non os deixaba casi avanzar. De vez en cando, enxames de bolboretas sobrevoaban a panda. Estes intentaban avanzar ignorándolas. E a pesares de que os bichiños cada vez tomábanse máis confianzas,
chegando incluso a morder algún dos rapaces. Non lles estaba condindo a mañá, e isto resultaba frustrante. Eles xa correran por terrenos infinitamente peores. Non entendían o que lle estaba pasando. Cada vez sentíanse máis pesados, tiñan as pernas trabadas e costáballe sosterse en pé. Pensaron que o mellor sería descansar un pouco, a carón da única árbore que medraba no medio daquela inmensa estepa. Todos se derrubaron esgotados e de inmediato quedaron dormidos. Coco, empoleirado nas polas da árbore, permanecía atento e vixiando. Pasaron as horas e ninguén do grupo espertaba. Coco empezou a inquedarse. Ele estivera moi atento ás explicacións dos druidas e sabía que se algo non tiña era tempo, polo que decidiu espertar aos membros do grupo. Intentouno de todas as formas posibles. Cando conseguía que algún recordase, axiña chegaban as bolboretas, pousábanse enriba del e caía desplomado de novo, dormido como unha pedra. Coco quixo espantar as bolboretas, pero cada vez chegaban máis. Acordouse da franxa, da camiseta que tiña o poder da ilusión. Aquel moniño sabía que non podían deixarse derrotar daquel xeito, así que Coco empezou a fregar a camiseta hasta que conseguiu que todos recuperasen a esperanza. Estaban un pouco avergoñados por haber subestimado o poder daquelas fermosas bolboretas. En realidade, tratábase de bichos realmente peligrosos que dormían as súas presas para logo devorarlos. Agora estaban atravesando unha zona montañosa con moito frío. A pesar de que corrían a gran velocidade, non conseguían manter o corpo quente. Dende facía unhas horas acompañábaos a neve. Todos pensaban nas verbas que lle dixera o druida Luís antes de partir. A neve é unha dama branca que intentará convencervos con susurros ao oído a querer levarvos ao seu pazo e ali petrificaravos pa sempre. Lideraba a expedición un dos rapaces máis fortes da alianza, un rapaz moi especial que nacera con alas nos pés e mazas nas mans, pero a cambio destes dons a súa gorxa non emitía som algún e os seus oídos estaban selados dende o día que naceu. Cal sería a sorpresa do noso fortachón cando se xirou e se decatou de que ninguén o seguía. Tan só o Coco dormía enroscado no seu pescozo a modo de bufanda. Intentou atopar os compañeiros no medio do vendaval, pero o único que atopou foron as súas pisadas que se estaban morrando rapidamente. Despertou a Coco e el sí podía escoitar os berros dos corredores, que lle estaba pasando igual que as pisadas, que cada vez eran máis febles e lonxanos. Coco guiou a fortachón cara aos berros. Case da nada apareceu diante deles un impresionante pazo de xeo. Puxéronse a golpear a inmensa porta que protexía aquela fortaleza, pero os golpes apenas se sentían. Pensaron que nada poderían facer. De súpeto acordáronse do poder da franxa negra. Comenzaron a fregar nela ao mesmo tempo que golpeaban a porta, unha e outra vez, hasta que a conseguiron derrubar. Chegaron á estancia na que a dama branca tiña os seus compañeiros presos, cada un deles dentro dun bloque de xeo. Seguiron golpeando un a un hasta que os liberaron todos. Estaban moi febles, tiñan moito frío e os seus corazóns casi deixaran de latexar. Non lograban entrar en calor. Fortachón colocounos a todos xuntos, uns agarrados a outros, e apretándose ben forte, todos pregaron a franxa do compañerismo ao mesmo tempo. Nun suspiro, todos estaban recuperados e con longas pancadas deixaron atrás a dama blanca. Moitas máis foron as aventuras que viviron os nosos corredores, sempre avanzando veloces, cumprindo as disposicións dos druidas adestradores. Algúns sentíronse enfermos, pero non se renderon. Todos sentiron fame, pero continuaron. Todos se sentiron esgotados, pero non cederon. Todos se axudaron. Ningún quedou atrás. A caída do sol do quinto día, a alianza coronou as montañas do norte. Informaron o clan dos dragóns que axiña dispuxo a axuda. E a madrugada do día seguinte, tras unha curta batalla, os malvados invasores foron derrotados, encarcelados e a xente de Compostela liberada. Os nenos corredores foron recibidos como verdadeiros heróis e nunca máis se volveron a rir deles por correr.
Algún destes nenos da Alianza do Sar eran igual que vos, igualiños a vos. Ni un segredo. A día de hoxe, esta camiseta sigue sendo máxica. O que pasa é que non lle podedes contar aos vosos pais, porque senón pasarán esas carreiras regando a barriga. Colorín colorado, te cuento saco.